Ola, que tal, como están? Abrimos un día máis o Faladoiro, como sempre con saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, os que o fan a través do canal 27 Barbanza e os que nos escoitan a través de Radio Obradoiro. Hoxe abrimos a tertulia, como non pode ser de outra maneira, falando do drama dos desafiuzamentos. Ante o clamor unánime de partidos políticos, de concellos, de xuíces, de colectivos sociais, a banca e as caixas de aforros anunciaban hoxe que van paralizar os desahucios nos casos máis extremos, mentres o Goberno e o PSOE estudan como poden axudar as familias en situación máis vulnerable. Falaremos dese asunto, por suposto tamén da folga xeral do mércores, a segunda que se convoca este ano en contra da política económica do Goberno, e todo a falta de 4 días para que se constitúa o novo Parlamento galego, nunha sesión que por razóns de idade estará presidida por Xosé Manuel Beiras. Mentres no PSDG e no BNG reflexionan sobre que rumbo tomar logo deses malos resultados electorais, Núñez Feijóo non solta prendas sobre o seu novo goberno. Estes días participaba na campaña electoral catalá e ali lle dicía Artur Mas que non pode pagar as facturas axitando as bandeiras. Hoxe sentan a mesa do Faladoiro o abogado Xosé Antón López. Que tal, Xosé Antón? Hola. Benvido. O catedrático de Filosofía Marcelino Agís. Que tal, Marcelino? Hola, Benvido. que tal? O xornalista Luís Pérez, director de Correo Televisión. Que tal, Luís? Moi ben, Susana. Benvido. Empezamos, como dicía, falando dos desafiuzamentos. Falaba eu de clamor, e o hai caceroladas na rúa, hai sindicatos policiais que van respaldar os axentes que se neguen a participar neses desahucios. Hai concellos que ameazan con pechar contas se as entidades executan desahucios. Eu pregunto vos se credes que van dar froito esas reunións entre o Goberno e o PSOE, esas medidas que se estudan para axudar os casos máis vulnerables, ou estamos ante unha operación de cosmética política, como apuntaba algún deputado por aí de Izquierda Unida? A ver quen empeza. Marcelino, por exemplo. Bueno, eu creo que nesta ocasión sí que van a haber froitos, porque, como ben dís na túa introducción, é un auténtico clamor social e un clamor popular o que está demandando solucións para un problema que non é estrictamente económico, é fundamentalmente un problema humano, porque é un drama que afecta a moitas familias que non só perden o seu emprego, o seu medio de vida, sino incluso onde vivir. E realmente, se puxeron en marcha medidas para axudar e rescatar os bancos, para axudar a distintos sectores económicos, empresariais, pois eu creo que as familias, que son a familia é a célula da sociedade, hai que axudarlle de alguna maneira. E, desde logo, existen fórmulas. Aquí en España non se tiñan ensaiado prácticamente ningunha, salvo excepcións, e, polo tanto, é bo que os nosos políticos, aínda que sea a remolque do que é un clamor popular nestes momentos, pensen nas persoas, pensen nas familias, utilicen a súa imaginación, aparte dos resortes legais que teñen na súa man e legislativos, e lexislen a prol dos cidadáns. Que di o xurista da mesa? Bueno, eu penso que este é un caso evidente onde os ciudadanos van por diante dos políticos, non? A política debe ser entendida como que ten que ser a vanguarda da sociedade e, por lo tanto, ir por diante da propia sociedade. Este é un caso que é totalmente o contrario, é dicir, os políticos, incluso o propio Partido Socialista, o Partido Popular, o Goberno, pero tamén o Partido Socialista, fai unhos días estaban votando no Congreso en contra da dación en pago ou abstenéndose, non? Bueno, este é un drama, decía moi ben Marcelino, que é un drama de moitísimas familias. Tamén é certo de que os desafiuzamentos hai que valoralos según non todos son iguales, nin todas as familias son iguales, nin todos teñen moitísimo un componente importante de individualismo, non de que non é general, non, que hai casos e casos, non? Pero penso que sí, que van a chegar a un bon porto, que van a intentar facer modificacións legislativas, espero que sean por trámites de urxencia, ¿verdad? Porque realmente estamos ante un drama enorme social, ¿no? Por un lado, estamos ante unos bancos que en algúns casos están intervidos materialmente, ¿verdad?, polo propio Estado, porque están prestando cartos, e por outro lado, esos propios bancos, pois, desafiuzan aos ciudadanos que non lle pagan os seus créditos, verdad? E ao mesmo tempo estáse falando de que se crea un banco malo onde van a ir todos esos inmuebles, non, que
que recollen e que realmente van a salir con unha quita dun 60%, bueno, non ten sentido, é dicir, eu penso que hai que ser un pouco serios neste tema e, xa digo, cas individualidades que hai en cada caso concreto, pero sí dar solucións imaginativas, solucións de un arrendo social, seguramente durante un par de anos que hai algunha entidade que xa está por esa línea, paralizar o que é o desaoficiamento e intentar renegociar como se vai a pagar esa débeda que hai co banco, e por outro lado outro problema é o da dación en pago, que eu penso que ten que ir adiante e que ten que ir adiante. Vale, é un tema moi delicado porque estamos, neste caso, e remato, ante situacións incluso de propia contabilidade do banco, porque hai unha expectativa de recuperar un crédito que realmente é ficción, porque nunca o van a recuperar, pero realmente no seu balance sí figura como un posible ingreso. Bueno, estamos ante un problema moi complicado, pero para eso está a política e os políticos, para darlle solución, e eu penso que teñen que darlle porque hai un drama importante na sociedade. E estamos nesta situación, Luís, porque se deixou que os bancos camparan as súas anchas, como se apuntaba tamén por aí. Bueno, eu creo que non é exactamente ese, ou polo menos o único motivo. Hai unha cuestión puntual que xa levamos uns cuantos anos, que o agravamento da crisis provocou esta situación en moitas familias que non poden abordar os pagos de que hai 4 ou 5 anos podían si asumir, e entón se produce agora, pero a lei é unha lei que ten, creo que, máis de 100 anos, a lei hipotecaria, entonces, pois, creo que urxía renovala, ou adaptala aos tempos que corren. Durante todos estes anos da democracia, digamos, como este problema non se produciu desta forma tan alarmante, pois non se abordou, e en eso son responsables, digamos, os dous partidos de goberno, os que estuveron no goberno estes anos, e tamén toda a sociedade, porque ninguén se preocupou hasta hai pouco tempo deste asunto, inda que había casos, porque sempre houve casos de xente que se embargaban os pisos e probablemente moitas familias en esas épocas estaban en situación igual que están agora todas estas. O que pasa é que, bueno, como non había eran poucos casos, entón agora xenerouse esta alarma social. Isto é como, trasladando, poñendo exemplo da medicina, sempre hai determinadas enfermedades que hai enfermos, pero chega un momento en donde se convirten en epidemia ou en pandemia e entón hai que actuar. Neste momento teñen que actuar as autoridades con acordo, deberían estes dous partidos, porque son os partidos de goberno en España, poñerse de acordo e se poñerán de acordo, e se non, pois, o que está gobernando ten a obrigación de resolvelo. Pero resolver unha cuestión puntual neste momento, de urxencia, tomar medidas de urxencia, pero despois o resto hai no que pensar, decío antes Xosé Antonio, hai no que pensar con calma, porque é un tema moi, a veces falamos con moita lixereza, pois, dación en pago, que ao mellor sí, pero ao mellor hai que buscar outras fórmulas, outros países que fixeron, que están facendo, que tuveron algúns a mesma, ou un problema parecido a nós, como Irlanda, bueno, como van resolvendo estas cousas, ao mellor aí sí nos levan ventaxa, e habrá que buscar, porque a ver se agora resolvemos o problema de unha xente, que hai que resolver, por suposto, porque é urxente, pero tamén vamos a provocar, se nos pasamos de ríxidos ou de exixentes, ao mellor provocamos que outra xente non poida acceder á vivenda porque os préstamos son demasiado caros. Eu creo que eso convén analizalo con moito detemento, con moita tranquilidade, e facer unha lei nova que poida adaptarse aos tempos que temos e aos que van a vir, que van a ser malos en este sector, e no tema da vivenda van a ser malos, entonces hai que ter moito cuidado, creo eu. Eu quizás engadiría un aspecto que indicaba Luís, e é que foi unha época, foi un tempo no que a mentalidade de toda a sociedade no seu conxunto era vivir por riba das súas posibilidades. E nesto non eran únicamente os bancos os culpables, era o conxunto da mentalidade social. Os bancos, por suposto, contribuían porque o que facían era facilitar créditos para que esos soños foran realidade, ainda que foran, insisto, uns proxectos absolutamente por riba das posibilidades económicas das familias en cada momento.
Bueno, pois como froito desa mentalidade é a situación actual, pero eu decía antes, así como os bancos que sufriron unha parte do estoupido desta burbulla tiveron axudas, tiveron apoios, ou estáse os estados e a propia Unión Europea preocupando por eles, as familias, en cambio, vense nun estado de menesterosidade, de precariedade total, e, polo tanto, a crisis tivo, desde logo, moitos aspectos desfavorables, pero tivo un creo que positivo, e é que nos devolveu a realidade, e esa realidade é que nunca debes estirar o pé máis alá de onde chega a manta, e polo tanto creo que, bueno, agora trátase de unha solución paliativa, unha ou varias, e despois aprender a lección para non repetila, non? Claro, porque o que decías, só un segundiño, o que decías é que aquí estábamos encantados, ou moita xente estaba encantando cando ibas ao banco e che decían, douche o 110% do valor da vivenda, e o banco encantado tamén porque iba a recaudar máis e normalmente se devolvían esos cartos, e a que nos recibía tamén, non pensabas que isto podía pasar. Claro, noutros países xa poñían un tope, desde hai moitos anos, só che dan o mellor hasta o 60% do valor da vivenda, e o mellor hasta un tanto por cento do teu salario. Tampouco noutros países todo o mundo quería comprar, é dicir, aquí temos esa tamén, aquí todos queremos comprar e ninguén quere alugar, non? Porque era máis barato comprar que alquilar, case, houve un momento en que decir, polo que pago de alquiler, compro o piso. Eu vou discrepar un pouco con vos, non, neste aspecto, é dicir, eu penso que os culpables realmente son os poderes institucionais, neste caso, efectivamente, os gobernos e os bancos. É dicir, a ver, non se lle pode botar a culpa a unha persona que vai a un banco e pide un crédito e o banco dice, non, pero llévate máis, e amuebla la casa, e compra o coche, e se pode ser un coche bon, mellor, non te preocupes. Non escoitábamos ningunha queixa por eso, nin asociacións de consumidores, nin nada. Pero para eso están os organismos públicos, é dicir, o Estado, o que ten que decir, oiga, a ver, vamos a ser serios, vostede pode dar préstamo hasta un 80%, porque despois as tasacións que se facían, que este outro tema que non se quere entrar nel, eran tasacións que estaban moi por riba do que realmente valía a vivenda, porque tasaban todo para conceder o crédito. E iso é o que aplican agora. Non, es que ahora a vivienda vale pouco. Home, eso non é serio. Eu penso que hai que darlle a culpa, seguramente hai familias que tamén pensaron que todo era todo como o monte orégano, non? E bueno, e que todos nos creímos un pouco que éramos un país rico e todos éramos ricos. Xa o decía Botín, ricos, decía que só éramos unos poucos. Bueno, non por min, decía Botín por el, non? E tiña razón. Pero eu penso que Luís falou de que evidentemente hai unhas leixes que son antiguas, non? A lei hipotecaria é unha lei que hai que reformar, a lei de ensuciamento civil é unha lei que tamén hai que modificar, é dicir, hai que adaptarse un pouco o tempo no que estamos, non? E con respecto a dación en pago, non? A ver, a dación en pago é unha cousa normal en moitísimos países e é lógico, é dicir, oiga, yo pago a miña vivienda, pago a miña débeda, claro. Aquí entra o problema da dación en pago, pois do que estaba falando, é dicir, que a vivenda, a tasación da vivenda igual non era a que realmente valía, entonces estábamos concedendo préstamos moi por riba, entonces agora a dación en pago non sirve porque os bancos teñen problemas precisamente de que teñen unha expectativa de cobrar, que seguramente non cobren nunca, pero en tanto que esta expectativa pode estar no balance e podese facer eso que se chama inxeniería financiera e xogar con eso e incluso facer para cuadrar contas dos seus resultados e outras cousas, non? Entón, aí temos un problema engadido, pero eu penso que o que da cuestión é que dende a política, e remato, hai que darlle solucións a un problema social grande, tamén hai que facer pedagogía, porque os alugueres pode ser unha salida, como teñen outros países, como Alemania, pero claro, a uns precios razonables, e hai que diferenciar, penso eu, moi claramente o que son os desfiazamentos por hipoteca, por unha persona que compra dos a xente que non paga unha renta cando está alquilada e todo eso, porque claro, non podemos mezclar todo eso, non? Entón hai que intentar, e despois tamén, se lle dá diñeiro para rescatar a banca ou se lle dá diñeiro ás empresas para que poidan seguir traballando, pois a mellor hai que ver como artellamos para os máis necesitados, e digo, para os máis necesitados, pois unha fórmula que poidan salir do que se pode convertir nun gran problema social.
Bueno, veremos en que queda ese asunto e xa comentaremos aquí as medidas que se adopten. Temos que falar de outra cuestión moi importante desta semana, a folga xeral do mércores, a segunda que se convoca este ano contra a política económica do goberno. Dela falaba hoxe a secretaria xeral do PP, que di que pode ter graves consecuencias, que é prexudicial, que os convocantes son irresponsables e que, bueno, as razóns son máis políticas que de defensa dos traballadores. Así que pidovos unha opinión sobre esa convocatoria de folga pro mércores, se a vedes xustificada ou non. A ver quen empeza. Esta é a que cobra 185.000 euros ao ano, non? Ou algo así. Esa que dice que pode ser perjudicial para os traballadores e todo eso. Non, digo eu, non? Esa... Claro, a ver, eu penso que hai que ser un pouco prudentes, é dicir, un pode decir, a folga pode reclamar que sea unha folga, pois, que como ten que ser, que non haxa violencia, que se a xente intente ser responsable, que intente manifestar o seu posicionamento, pero perfectamente entendo que haxa motivos suficientes, non, para facer unha folga, sobre todo por unha cousa que claro, que cando os gobernantes lexislan teñen que ser moi coherentes co que lexislan, é dicir, si o Partido Popular ca súa reforma laboral dixera que iban a facer unha reforma estructural e que esa reforma ao principio iba a traer unhas consecuencias moi negativas, pero que dentro de X anos, pois, o mellor era unha reforma interesante para o país, pois podíamos, eu non o comparto, pero poderíamos decir, bueno, o Partido Popular ten esa liña de traballo e é correcta. Pero o Partido Popular dixo que esta era unha reforma laboral precisamente para todo o contrario, para xenerar emprego, para non destruir emprego, e convertiuse nun auténtico fiasco. Entón, eu entendo perfectamente que haxa unha folga xeral e ten que ser respetada porque, entre outras cousas, é un dereito constitucional o de facer folga. E a partir de aí podemos entrar en que eu espero que sea unha folga pois respetuosa con todo o mundo, cada un que faga o que queira facer, pero non entraría eu, e menos desde unha persona que, xa digo, esta é la de los 185.000 euros, é dicir, e o marido colocado non sei onde. A ver, hai que ser un pouco serios. Bueno, non todos os sindicatos respaldan esa folga. Por exemplo, o sindicato CESIF, mayoritario nos funcionarios, non a respalda. Non sei, Marcelino e Luís, como vedes, e se estades de acordo ou non con Xosé Antón. A ver, seguro que non. O dereito á folga non o discute ninguén, non, neste país. Bueno, cuestionaba un pouco, non? Decía que non tiña sentido. Non, ainda que eu tamén creo que as folgas xerais normalmente son folgas políticas, non? Así como as folgas de sector ou folgas de empresa, pois teñen outras reivindicacións, digamos, máis laborais, máis estrictamente laborais, esta é máis política. Pero é que eu creo que cando se fai unha acción é porque pensas que podes conseguir algo. Eu creo que neste momento os que convocan a folga e os que van ir á folga saben xa de antemán que non vai a ter ningún efecto, o sea, que non van a conseguir ningún resultado, que o que piden non se vai a conceder. Entonces é un fracaso de antemán para celebrar a folga, incluso ir á folga, porque se non vas a conseguir, nin tes expectativa de conseguilo, porque esa é a cuestión neste momento, así como en outras folgas que houve cando foi o 14D, a que se lle fixo a Aznar, conseguironse despois unhos resultados e se conseguiu modificar nalgúns aspectos pois a legislación ou que se pedía, nesta, xa na anterior pasou o mesmo e nesta vai a ocurrir exactamente o mesmo, o sea que, bueno, digamos que resultados non vai a ter ningún. E despois, en todo caso, vai a ter resultados negativos, aínda que sea solo para a imaxen do país. Non sei se para as empresas, algunhas empresas tamén lles vai a perxudicar, pero eu estou seguro que a outras ainda lles vai a beneficiar, porque hai moitas empresas que hoxe están en perdas, que están deseando, e digo entre comillas, que a xente vai á folga que se aforran de pagar un día os salarios. Tamén as vai a ver. Entonces, a situación é tan mala que convocar unha folga con desta característica así tan, digamos, radical e xeral, creo que é excesivo. Eu que se fixesen manifestacións, que se fagan paros simbólicos, que se fagan calquer tipo de protestas, os entendo. Pero unha folga xeral de un día me parece que é un erro e, sobre todo, pola imaxen de España, que estamos cada vez parecéndonos máis a Grecia. Claro, pódese dicir, é por culpa dos que gobernan, pero ao mellor é por culpa tamén dos que responden desa forma ao goberno. Ao mellor había que buscar outras formas de manifestar a protesta, que eu creo que ademais todo o mundo coñece hoxe cal é a situación do país. Entonces, bueno, non creo que sea a mellor maneira de intentar resolver os problemas. Bueno, non concordan, Xosé Antón e Luís. A ver, Marcelino. Eu, bueno,
engadiría o que está dicindo Luís, que ningunha folga será boa, eso por principio, pero nunha situación de crisis pois é bastante peor, porque é un elemento máis de paralización da economía do país. E por outra parte, nos vivimos unha folga xeral hai poucos meses, e aínda que houbo diversidade de opinións, desde o meu punto de vista, foi un fracaso. Foi un fracaso porque, aínda coa acción dos piquetes informativos, con todos estes elementos que convidan a que fagas paro, a que te sumes a folga, pois realmente non lograron o obxectivo pretendido. E facer poucos meses despois outra folga xeral realmente é un sinsentido. Deseo igualmente, como dixeron tanto os dous contertulios, que se desenvolva en liberdade e que quen queira exercer o seu dereito a traballar o poida defender. En todo caso, creo, como decías na túa pregunta, que son fundamentalmente accións políticas. Nos acabamos de pasar por unha campaña electoral en Galicia e nesa campaña electoral foi un auténtico rosario de folgas e de manifestacións de moi distintos tipos, hasta o punto que en Santiago de Compostela eu asistín un día, non é que participase, pero sí foi testemunha directa de dúas folgas prácticamente consecutivas, é dicir que se atendías a esa mensaxe que querían transmitir os sindicatos dun signo ou de outro, daba a impresión de que Galicia estaba realmente desmantelada e a deriva, e remata a campaña electoral e ten uns resultados por maioría absoluta ao Partido Popular. É dicir, que os propios sindicatos, eu creo que se pasan por outro fracaso máis, van a quedar cuestionados e van a perder un crédito que xa a nivel popular o teñen bastante mermado. Por lo tanto, eu creo que tamén eso deberían valorar cando convocan unha folga tan tremenda como unha folga xeral. Xosé Antón, pido vos os tres que se xades breves. A ver, eu penso que as folgas fanse... España ten casi 6 millóns de parados e sobre todo ten a utilización torticeira, máis o meu punto de vista, de unha reforma laboral que está conlevando, pois, outro día falaba un señor na televisión de Panrico que lle correspondían X cartos por o seu despido e, bueno, pois quedáronse con 80.000 euros que non cobrou outra cantidade e que no seu puesto estaba traballando outra persona. Esta é a reforma laboral. Entonces, con esta reforma laboral e tal e como se está utilizando e incrementando o paro como se está incrementando, evidentemente que a xente ten dereito e os sindicatos están para eso. Podemos entrar na función dos sindicatos, ¿no? Pero tamén están para poñer en riba da mesa de que non están de acordo con determinadas políticas que se están poñendo. Eu penso que a min hai unha cousa que non me gusta escoitar, ¿no? Bueno, escoita con respeto, pero non me gusta, é dicir, a imaxen do país. A imaxen do país é cando ven unha televisión e ve un aeroporto que non ten avións. Ou cando ven a televisión de outro país eso tamén. E ven, ¿no? Claro, esa é a imaxen lamentable do país. Esas obras que se fixeron pois desde a Cidade da Cultura hasta a Cidade das Artes, hasta o pabellón do circo en non sei onde. O sea, esta é unha imaxen, esa sí que é unha imaxen lamentable de un país que quiso vivir non se sabe como, non? Porque moitos dos que gobernaban pois creeron que realmente que eran ricos, non? E despois un país onde hai un índice de corrupción enorme, donde non se están poñendo, premianse as amnistías fiscais en vez de perseguir a xente que defrauda, e donde se dice que hai que gran parte dese paro, de gran parte é por esa economía sumerxida que hai e que non se quere controlar. Bueno, claro, decir que ir a facer unha folga e protestar reivindicando unhos dereitos, non? E que vamos contra a imaxen, eu realmente non o teño moi claro, non? Penso que hai cousas bastante peores que unha folga e, polo tanto, eu evidentemente irei a folga ese día. A ver, Luís e Marcelino. No, sí, que todo forma parte da imaxe do país e tamén as victorias da selección española forman de fútbol, tamén forman parte, todo forma parte da imaxe, hai cousas boas e cousas malas, non?
pero as folgas e ademais sabemos que de cara aos medios de comunicación estranxeiros o que van a sacar moitos da folga foi, xa como pasou nas anteriores, pois as vidreiras rotas de determinado sitio, os contedores queimaos, e eso sábese que vai pasar, e esa vai ser tamén parte da imaxen que se transmite fora do país. Claro, non son responsables os señores que convocan a folga, nin a maioría dos que van ás manifestacións, pero eso ocurre. E é que a cuestión, a min, sobre todo, o que máis me, digamos, me pon en contra de facer unha acción sabendo que non vai a ter resultados. Agora, bueno, pois o fago porque estou moi cabreado. Bueno, se é por eso, digo, pero sei que non vou a conseguir nada, pero estou moi cabreado, entón vou á folga. Bueno, pois eu creo que é a única explicación que ten, porque se non vas a conseguir ningún obxectivo, e a reforma laboral, xa houve unha contrarreforma laboral, non vai a cambiar a lei, ao contrario, a mellor ainda se apreta máis, porque así van todos os países, e en Francia tamén a van a facer. Antes preguntaba, Susana, se tiña unha dimensión política. Eu, desde logo, vexo unha dimensión política e creo que neste momento a forma de facer política constructiva que necesita o país é o que está propiciando Rubalcaba nestes momentos con Rajoy, intentando chegar a un acordo para sacar adiante unha lei de desafiuzamentos que antes falamos. Esa é a forma de facer oposición. A outra forma de tentar paralizar o país, que non vai conseguir nada máis que perdas económicas e precarizar unha situación que xa é moi difícil en moitos sectores da nosa economía. Por lo tanto, eu creo que, insisto, eu procurarei traballar porque creo que debemos traballar máis e non menos, e gustaríame que os sindicatos se sumasen un pouco a marea de sacarnos adiante, sacar o país adiante, pero non a base de folgas xerais, sino a base de sentarse en mesas de negociación, de falar co goberno, de falar os sindicatos entre eles e tamén lograr un pouco a unidade sindical moitas veces inexistente. En fin, creo que hai fórmulas bastante mellores para o momento que vivimos que unha folga xeral que eu desde logo non comparto. Bueno, pois o faladoiro tampouco fará folga, estará aquí falando da folga dese día. Imos facer agora unha pequena pausa para a publicidade. Á volta introducimos outro asunto, falaremos do Parlamento Galego da nova legislatura e do debate interno nas forzas que obtiveron peores resultados, fundamentalmente no PSDG.